Merca os teus electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe, son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santo Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Ola, benvidos a Canal Barbanza, benvidos a Salseiros. Esta semana estamos na tenda estudo Trazos, de aquí da vila de Ribeira. Imos a falar co noso convidado, ele é Olegario San Pedro, docente e pedagogo do Instituto número 1 de Ribeira. Moi boas, Olegario. Moi boas, Pastor, como estás? Encantado, gracias aquí estamos, por invitarme. Un placer contar contigo. Gracias, igualmente. Ti eres impulsor de varias medidas educativas innovadoras no mundo educativo, non? Unha desas medidas das que falaremos despois é que formas parte tamén do PEN internacional, do PEN Club Internacional, non? Que se celebrou en Ourense a 82 edición, 82 congreso. 82 congresos, sí. Bueno, eu son colaborador, porque non son escritor, en que algo escribín, pero non son escritor, non pertenezco ao PEN, pero sí colaboro co PEN de fai tempo. E sí, celebrouse o 82 congreso do PEN Internacional en Ourense, a finais de setembro e principios de outubro, si, ali estivemos. E para que os nosos telespectadores saiban que é o PEN, que é o PEN Internacional? Pois o PEN Internacional é unha asociación, é a asociación máis antiga de escritores, ten aproximadamente un século, foi fundada en Londres, e a base prioritaria, o obxectivo prioritario, que é un obxectivo que sigue mantendo hoxe en día, é a liberdade de expresión e a defensa dos escritores que están pois en risco de algún tipo de acoso político ou o que sea pola súa forma de escribir ou pola súa liberdade de expresión, digamos. Entón, é a defensa de escritores que están en risco, non? Unha asociación internacional de escritores que recala nun país pequeno como é Galicia, en Ourense, non? Eses días Ourense debería estar repleto de intelectuais, non? Como foi o congreso? Pois o congreso foi unha experiencia magnífica, non? Porque todos os congresos internacionais son moi ricos en xente, en culturas, en linguas, entón foi unha cousa verdadeiramente sorprendente, non? Unha cidade tranquila e bonita como Ourense, de repente estaba cheo de calor de todo tipo, sobre todo lingüístico, non? Que era unha cousa moi bonita. De feito, explotaron moito o tema lingüístico. Foi un placer e un honor, claro, estar ali, e un honor como galego e un orgullo poder, estar ali en Ourense, e que o Congreso do PEN, que é unha cousa moi importante, pois estivese en Galicia, claro, por segunda volta. Por que se escolle Galicia? De todos os lugares do mundo nos que ten representación o PEN Club, que foi o que fixo que os directivos do PEN elixisen Galicia? Bueno, eu que sei, porque non estaba nesa reunión, foi en Quebec, e sei que a proposta que levou o PEN Galicia, que é un dos 3 ou 4 PENs que hai en clubs, centros PEN que hai en España, que son o castellano, o español, o catalán, o vasco e o galego, pois levaron unha programación, gustou moito, e gañou a votación final, que se presentaba, creo que era París, Valencia e algunha cidade máis. E ao final, claro, foi un orgullo e unha satisfacción enorme que viñera para aquí. Por segunda volta, que era... A primeira foi en Santiago. Santiago no 80 e pico, gobernaba Fraga, e estaba García Márquez de presidente, que viñera, truxeron, non? E foi sobre todo unha cousa moi simbólica, tendo en conta que o PEN, as actividades do PEN Internacional en España estiveron totalmente prohibidas por Franco, eran como os masóns, porque
é unha historia moi bonita, perdón que a meta, pero eu creo que é digna de saber, non? Foi a defensa que fixeron de García Lorca. García Lorca, xusto cando Franco estaba xa a piques de facer o alzamento, pois xa estaba perseguido, non? Supostamente, bueno, tristemente ainda sigue en vixencia a súa causa, non se acepta todavía que se fora un asesinato político, bueno, e o PEN internacional, o PEN que estaba xa en España funcionando, fixeron unha denuncia pública, non? Que é a forma de defender a xente e publicitarlle, non, a súa causa. Entón fixeron algunha intervención para que García Lorca, pois parece que xa estaba en ollo de aquelas sospeitosas e tan oscuras brigadas fascistas, non lle fixeron caso, mataron no pouco rato, onde que estaba en casa dos Rosales, como ben sabes, e logo, bueno, pois Franco inmediatamente suspendeu todas as actividades do PEN, non deixou facer absolutamente ninguna, fixos un PEN no exilio, e desde París, no exilio, a intelectualidade daquel momento, exiliada, o primeiro que fixo foi comunicar ao mundo que García Lorca fora asesinado no barranco, non? De Bizmar. E, bueno, esa foi a historia do PEN, entón era un pouco romper aquel bloqueo que Franco tivera, non? Esta 80, creo que 82 falo de memoria, non se celebrou, non? E, bueno, foi unha cousa, claro, moi bonita e moi boa que se fixera, porque era, bueno, poñerlle a tapa á ditadura tamén, non? E desta volta en Ourense, que temática levaba o Congreso? Pois o Congreso levaba tendendo pontes culturais, non? Que era un pouco a idea de romper, unha metáfora para romper o que son as barreiras políticas e barreiras geográficas que existen e, bueno, pois facer un mundo así, panegírico, sin barreiras, un pouco esa historia. De feito, a temática, o contido, máis ben, do Congreso era pois, a un multilingüe, non? Multicultural. Pues, había moitas actividades en linguas pues, absolutamente estranas para nós e absolutamente inéditas de escoitar, non? Recitais de linguas, bueno, pues, estranas, non? Literaturas que non son habituais. A participación foi... A participación era abrumadora porque eu non podo falarche exactamente, Pastor, cantos centro PEN hai, pero creo que son 100 e pico, 200, porque hai, por exemplo, no caso do territorio español hai 4, pero hai outros países que teñen máis, depende da lingua, porque non depende tanto da política, sino da lingua que existe, que teña, para poder crear un centro PEN, e logo hai centros PEN como se di, no exilio tamén, o sea, sin patria, non? Hai linguas que non teñen patria. Aquí no territorio español dicías que estabas o PEN galego, o PEN vasco, o PEN catalán e o PEN español, non? Sí. Pois ao mellor pronto se formará o PEN asturiano, o PEN aragonés, como non? Todas teñen a súa lingua e a súa forma. Pois é unha cousa curiosa, porque é unha cousa que se defendeu, escoitei nun plenario, eso que, bueno, eu non son, o non ser escritor e membro do PEN non podía, pero algo se falou deso. E, de feito, nunhas actividades de Libertas, que é unha cousa interesantísima, hai unha asociación internacional que se chama Alianza polas Linguas, que ten unha página web fantástica, nós témola registrada na nosa programación, que é un mapa interactivo, pero precioso, invito a que o vexas, que é linguas en risco de desaparición, e aparece o asturiano, e aparecen máis linguas, bueno, en Europa hai un montón, nada que ver con África ou Sudamérica, non? Son 3.000 linguas que están en piques de extinción. Falabas de Libertas. Libertas era unha exposición dentro desa múltiple caracterización que foi o Congreso, non? Desas moitas actividades que houbo, iba acompañada dunha exposición que levaba ese mesmo título, non? Libertas, da que ti fuches un dos comisarios, non? Sí, eu fui un pouco factotum, pero non, a exposición era, a ver, unha das partes do proxecto. O proxecto tiña tres, unha literaria, unha parte a máis externa, digamos, a máis ornamental, a máis que era a exposición fotográfica, de que eu tive o prazer, a responsabilidade, un pouco medo tamén en principio, pola responsabilidade de facer as fotografías, non? E as montaxes artísticas, e logo a fase máis interesante, que esperemos e que empeza agora a rular, que é a programación didáctica, non? Que preparou o IMER, as rapazas, pois, nese caso coincidiu que eran todos rapazas, o comité que fixo a programación, e
Entonces, sí, o proxecto é o proxecto Libertas, que non é só a exposición, é dicir, é unha cousa máis global que unha sola exposición. Cal é o obxectivo desa exposición e de todo o que acompaña? A ver, o obxectivo de Proxecto Libertas é difundir cultura de paz, e basicamente liberdade de expresión. Hai que ter en conta que a liberdade de expresión é un dos... para min, personalmente, pero é unha opinión persoal, é o que culmina, que pon a guinda dunha sociedade veramente democrática, non verdadeiramente democrática. Se non há liberdade de expresión, falta algo, está tullida. Entón, a liberdade de expresión é o dereito máis vilipendiado hoxe por hoxe no mundo. Moi poucos estados poden dicir que teñen liberdade absoluta de expresión, algúns sin sabelo, non? E é unha cousa dramática, non? Contaba unha persona que estaba ali, bueno, con moita xente falei, falo cas pedras, pero ali había moita xente con quen falar, unha persona me decía que era sorprendente que pudera facer, sin ningún tipo de problema, unha exposición sobre un nixeriano que está condenado por escribir unha novela onde os protagonistas eran gays, non? Entón, esta persona, eu creo que é do sudeste asiático, non recordo ben, ou africana, non recordo, decíame que eso era imposible, non? Claro, algo que para nós parece cotidiano, pois non o é, non? Entón, daste conta da sorte que temos de vivir, como decía Inma López Silva, que me axudou moito na coordinación dos textos da exposición, ela mesma escribeu sobre un dos autores, que o fácil é falar desde montados en cabalos brancos, non? Dicía ela, e difícil é montar cabalos negros, que son os cabalos da falta de liberdade de expresión. Durante esta exposición famosa a represión sobre a liberdade de expresión, non? Que autores figuran nela e por que se elixiron eses? A ver, se elixíronse 7 autores, 6 homes e unha muller, o número non é casual, bueno, representando a todos esos centos e milleiros de escritores, escritoras, xornalistas que están no mundo, perseguidos, acosados, hostigados, vilipendiados, asesinados, incluso encarcelados tamén moitos, por exercer a liberdade de expresión, non? Entón, elixíronse 7. O PEN Internacional ten, o comité que falábamos antes, Escritores sin Prisión, ten abertos 1000 casos agora. A idea é que cando publicitas ou daslle publicidade a un autor, a comunidade internacional fai un pouco de paraugas, non? De protección deses casos, non? Pasou con Liu Xiaobo, que é un dos escritores que está elexido. A pregunta decíasme por qué. Bueno, un pouco había que elixir, e había tantos, que se elixiu un pouco, bueno, un pouco entre o coordinador do proxecto, comisario un pouco de todo o proxecto, que é o director técnico do PEN Galicia, que é Xavier Castro, que coñeces, e un pouco eu, non? Un pouco porque eu era o que lle daba tamén a parte artística, que me fora relativamente fácil. Entón, elixíronse 7. Liu Xiaobo, que é Premio Nobel da Paz, está encarcelado, precisamente porque denunciou a matanza de Tiananmen, das protestas estudiantís, e o goberno chino meteu na cárcel. Creo que 17 anos na cárcel, non pudo recoller ningún Nobel, recoller unha muller. O Mak Pamuk, que está outra vez de actualidade, o Mak Pamuk turco, tamén Premio Nobel de Literatura, como ben sabes, que foi condenado por escribir unha obra que se chama Estambul, non sei se a leches, é unha autobiografía del, a min gustoume moito, e utiliza unha palabra que aparece no Corán e é santa, que é a palabra nostalgia, non me acordo como se di en turco. Entón, esa palabra, pois, parece que non se podía tocar, e a partir de aí empezou xa unha condena sobre el, ata tal límite que o Mak Pamuk, calquer turco, según a nova legislación turca, que, no meu opinión, non volta atrás, pode acusalo e incluso denuncialo para que o deteñan inmediatamente, pois está en busca captura. Outro era García Lorca, como non, polo que eu decía antes, eu creo que o máximo símbolo de injusticia, todos son injustos, e logo era que máis Susana Chávez, que é unha rapaza moi nova, mexicana, é a única muller que puxemos, é unha montaxe moi, para mí, moi simbólica e moi emotiva, son 20 e pico de rapazas que prestaron o rostro, casi todas menos de Yolanda Castaño, escritora, os restos son de Ribeira, os tiréis de todos de Ribeira. E, bueno, ela denunciou o feminicidio que hai en Ciudad Juárez, sabes que matan a rapazas que baixan do campo, etc. Entón, o PEN Internacional, ela tivo unha amenaza,
sacou unha palestra como un dos casos do ano, porque elixen un escritor no ano que está acosado, e xa apareceu violada, descuartizada e asesinada. E logo está Méndez Ferrín, que tamén tivo problemas na dictadura, como ben sabes. Ángel Cuadra, sí, claro, que veu a exposición, moi amable para vela. Ángel Cuadra, que é cubano, está no exilio, estuvo moitos anos encarcelado, primeiro opositou a todo, a Batista e logo a Castro. Ten 94 anos, ia a vir para inaugurar a exposición, non pudo, está maior, está en Miami. E logo está Lorca, a ver, déxame contar, Lorca, Susana Chávez, Ángel Cuadra, Omac Pamú, Lío Xiobó, Ángel Cuadra e creo que nada máis, e Méndez Ferrín, os 7. Elixín eu, eso si time a verdade para escribir a obra que o sea, que me apetecese, e bueno, pues elixín Bernarda Alba, por exemplo, ou como non de Méndez Ferrín con Pólvora e Magnolias. Dicías que esta exposición, estas actividades contan cunha unidade temática para o ensino, non? Para a súa utilización. A que cursos do ensino vai dirixida? Pois esta proposta didáctica está pensada para alumnado de terceiro, cuarto desa, primeiro, segundo de bachiller. É de eso, perdón, é primeiro, segundo de bachiller, os últimos cursos. Home, podía ir calquera outro curso, non? Pero bueno, pensamos que fixemos as actividades, ou fixeron as actividades, o grupo de compañeiras que fixeron, que os teño que nomear, Ana Álvarez, Pura Prado, Concha García, Concha San Pedro, Beatriz Pena, creo que non se me queda ninguna, e Monse Pampín. Entón, bueno, había que decantarse por algún curso, eliximos cursos máis altos, non? Traballase non só libertad de expresión, sino outros dereitos humanos, e, bueno, a idea é que podan, os rapaces que podan ir a visitala, ou que a visiten, podan facer esta programación na súa totalidade ou en parte, non? E, bueno, eu creo que é o máis interesante da exposición, non? Ali preguntábame, cando foi a inauguración, cal era a nosa motivación, nos motivación como educadores, e como pais, e como nais tamén, é, bueno, que tomen, é un pouco, non sei, maximalista, pero que se tome conciencia, e consciencia tamén, da riqueza que temos podendo falar, para mostrar un botón, o que nos pete como educación, pero sin que nadie nos reprima, non? O acto que fixemos en Ourense, nas 3/4 partes dos países do mundo estaría prohibido. Como eu, que a liberdade que estou falando, estaría prohibido para o 90% da población mundial. Claro, desde os caballos blancos, volvo outra vez a Inma, é fácil facelo, non? O difícil é facelo cabalos negros. O que pasa é que a liberdade é tan frágil que temos que ter un poquinho máis de conciencia de que se pode perder en calquer momento, esperemos que non. Como entenden os alumnos de bachiller cando se lle explica isto, non? Acostumados a vivir no país donde se pode decir medianamente pois calquera cousa, non? Saír á calle, á rúa e oír distintas opinións, e de repente se topan en que en tantos países do mundo un escritor non pode nin expresar a súa imaginación, porque moitas veces é a súa imaginación, non? A ver, eu creo que falamos poucos, ti como docente tamén o sabrás, falamos pouco cos rapaces. Falamos pouco do pasado. A min pareceme ben que se faga un exercicio de pasar páxina moitas cousas, non quero falar de temas que non veñen a conto, pero que, bueno, pero eu creo que ás veces, e non me gusta a frase, pero por manida, pero o pobo que non coñece a historia, a súa propia historia está condenado a repetilo, non? E eu creo que estamos pecando un pouco deso, non? Non tes por que ferir sensibilidades se falas do teu, non tes por que ferir sensibilidades se sabes que na túa casa o teu pai, como a mí me pasou, pois foi somatén da falanxe, en cambio miña avoa materna estuvo a punto de ser asesinada por levantar a man. A mí eso gustoume moito sabelo. Eso non quere dicir que lo utilice, non? Pero entón creo que esas cousas danos identidade, non? O pasado é para aprender del, e tanto acertos como errores, non? E eu creo que falamos pouco cos alumnos, non? Con liberdade tamén, se alguén non quere falar, non tes por que obligar a falar dun tema que non hai, non? Pero creo que estamos tan acostumados ás libertades que a veces deberíamos reflexionar un pasiño atrás e dicir, fíjate que sorte, non? E como podes facer co exemplo? E co exemplo, se non queremos facer co interno, pois co externo, non? E eu creo que temos pouca memoria desto. Eu, mire,
unha das cousas que máis me emocionou en Ribeira foi no ano 70 e pico, pois 77, debeu ser, non, 76, o primeiro meeting que hubo do Partido Comunista en Ribeira, non é porque teño ninguna filia co Partido Comunista, non? A xente que saiu a cantar a Internacional, que eu cheguei a casi me berra, porque claro, estaba todo moi reciente, pareceme unha toda valentía tremendo, non? Entón, ese tipo de cosas é que é importante sabelas, non? Que hubo xente pois, que loitou para que nos podamos disfrutar, bueno, o que xa sabemos, non? Do que temos. Esa magnífica exposición, con todo o que leva acompañado Libertas, pódese ver a partir de Ourense, pódese ver en outros lugares, como está o seu Pois mira, ahora mesmo está empezando o seu roteiro. Entón, eu tiña, pois son moi de Ribeira, todos de Ribeira xa o saben, e na mañana da Puebla, de dicilo. Pois íamos moita gana de que viñera a Ribeira, claro. Entón, xa pechamos marzo para traela a Ribeira, creo que o 10 ou por aí de marzo, hasta principios de abril. Logo, bueno, ahora mesmo estás en trámites, non me gusta non decir exactamente, sino por respeto para as persoas que o están pechando, non? Pois se vai ir en Santiago, un espazo cultural moi importante, o máis simbólico, e outro no estranxeiro tamén, o que se está pechando ahora para prontiño, é dicir, para o que resta de ano e principio do curso que ven. Do curso, bueno, eu falo como educador por cuestión de cursos, pero a principios de ano que ven. Pois agardaremos a marzo para poder disfrutar dela aquí en Ribeira, non? Sí. O Legario San Pedro tamén foi o impulsor do Instituto de Mediación Educativa de Ribeira, non? Como xurdiu esta iniciativa? Pois mira, eso foi un pouco unha carambola. Eu estaba ca miña tese doutoral e estaba facendo sobre estrés. Como psicólogo estaba facendo sobre estrés, entón estaba ca tesina e eu dixen, Dios, está me estresando isto. Entón tanto me estresou o estrés que decidín cambiar. Eu, como o meu objetivo de facer a tese non era pois a universidade nada deso, dixen, vou facer algo práctico, porque as tesis sabes que son traballos ímprobos, entón para que logo quedara nun caixón. Entón diñe voltas á cabeza que podíamos facer, había que facer algo inédito, entón o tema da mediación, un tema que estaba en boga, que me gustaba. Entón, pois empezamos por aí. Entón, como collín de coellos de Indias a un montón de profesores de Ribeira para, bueno, o grupo de control e o grupo de traballo, pois aproveitei e dixo, bueno, pois vamos a sacarlo de aquí. E pouco a pouco foise montando a bola de neve e creouse o IMER, non? Antes creouse o Servicio de Mediación Educativa, que é un servicio de mediación, é dicir, de resolver conflitos dunha forma alternativa e non punitiva ou non tradicional, no que unha persoa allea o centro, porque normalmente non mediamos no propio centro, pois vai a escoitar as partes que están en conflicto, non? Entón, bueno, foi unha cousa bastante novedosa, mediación sí había, pero non había no modelo que nos propuxemos, non? Que era o modelo este da tese, pero logo puxos en práctica con a xente que sigue funcionando aquí. O resultado foi moi bo, aparte do tema epistemolóxico, do tema, digamos, científico da tese, xa empezou logo o Arsó, entón propuxémolo en Ribeira, aceptouse, o Concello apoiounos absolutamente en todo, e os 7 centros de secundaria de Ribeira apoiaron a iniciativa e instalámoslo nos 7 centros. E a partir de aí, como nos parecía pouco, pois creamos unha asociación que divulgue cultura de paz, non só mediación, sino, bueno, todas estas cousas, non? Porque eran cousas que nos tiñamolo como imperativo non só laboral, sino ético, non? A defensa e a divulgación a difusión de cultura de paz. Están funcionando ben? Sí, a ver, os servicios de mediación son servicios complicados, son novedosos, nuns sitios funciona máis, noutros menos, pero sí, aí seguimos. Son sempre moi, bueno, teñen que ser absolutamente discretos e confidenciais, entón, salvo para cuestións estadísticas e tal, non facemos publicidade dos casos. Pero sí, a verdade é que resultou moi sorprendente. Logo tivemos un programa europeo que nos apoiou o Concello tamén, que foi novedoso, só hubo 3 en Galicia, que eran os programas regios, entón exportamos o modelo, que era un modelo novedoso polo tema da tese, non por querer ser nos especiais, tiña que ser novedoso e inédito en territorio español, coincidiu que era novedoso en territorio europeo e divulgouse a varios sitios de Europa, entre eles Italia e Portugal tamén. Vamos, está funcionando relativamente ben. Hai contactos con outros centros de outros concellos para ampliar esta idea novedosa que triunfa
fora A ver, do país, aquí hai cousas, é dicir, hai xente que ten mediación, na Pobra hai, etc. Nos non, tiñámoslo pensado ampliar a primaria tamén, pero, a ver, a xente do IMER e os mediadores todo facemos fora do horario escolar e fora do noso... non cobramos ou o horario lectivo, no, xa, claro, entón temos un límite de tempo, claro, para poderlle adicar a isto. Entón, si o divulgamos en moito congreso, en moito curso, foi modelo, a verdad, para nós foi un orgullo de exemplo na Biblia da mediación en España, en fin, e divulgouse, bueno, tivo bastante repercusión científica, digamos, no? E logo práctica tamén, levouse a máis sitios, e levamos a moitos congresos, a moitos sitios, a verdade que sí. En varias ocasións, falando disto da mediación, falando da repercusión e de como o vendedes fora de aquí, estiveches nos encontros de acción magistral, non? Concretamente, non recordo moi ben, en 2012 sí, estiveches en Alcobendas falando sobre isto, e tiñas de espectadora a raíña naquel momento, a raíña Sofía, non? A raíña Sofía, sí. E foches un deses ponentes falando deste tema. Sí, a verdade é que foi un pouco casualidade, A ver, que che aplauda a raíña. Unha raíña. Bueno, a raíña teño que dicir que foi moi agradable, moi grata, moi popular no bo sentido da palabra, pero foi unha casualidade, voume quitar méritos. Nós tivemos un premio de acción magistral, fomos seleccionados a comunidade autónoma como proxecto de secundaria máis innovador naquel ano, no 2011, e logo fomos ao 2012. Logo fomos finalistas nos premios de acción magistral, que son os premios de docencia e innovación educativa máis famosos de España, que é dun padroado, que preside a Raíña de España e que a financiación é todo do BBVA. Entón, bueno, o ano que fomos a recibir o premio, o galardón, bueno, o ser finalistas, pois, vou contar o segredo, caeu o poñente, que era, ai Dios, era un moi famoso, non sei se Maior Zaragoza, non me acordo quen era, fallou o avión e non pudo chegar. Entón resulta, como eu falo cas pedras, os da organización dixéronme, mira o legar e tal, bueno, eu xa falara, non? Pero bueno, non estaba a raíña. Dixo, mira, importate a ti, máis unha rapaza de Baleares, que temos moi boa relación, de feito fixemos un convenio bilateral Ribeira Baleares, fai 2 anos, entón, podedes vos pechar o acto e tal, pero improvisade algo, por favor, que nos fallou o ponente que está tirado en un aeroporto e tal. Entón, bueno, pois fixemos o que máis está colgado, un viveo e tal, e fixemos en unha clausura como pudemos, que resultou, a verdade, que moi bonita e moi emotiva. Entón, ano seguinte, veu a raíña, entón, inauguraba o congreso, entón, chamaron e dixen, mira, que como gustou tanto, tuvo tal, si podes cubrir ti, empezar ti a inaugurar o congreso, a primeira poñenza, dala ti. Iban as primeiras ese ano, e eu que di unha ponencia, bueno, nada, destes 20 minutos, e estaba a raíña, e chegou ela, nos recibiu, unha parte e tal, e ela esteve en primeira fila, é verdad, que é unha imagen moi agradable, sí, a verdade hai que decir que sí. Por tanto, volvendo xa aos inicios da nosa conversa, de onde sae a túa afección pola fotografía? Porque ti eres un dos organizadores desa exposición de Bertas, pero ao mesmo tempo eres o fotógrafo de Bertas daquela zona. Sí, bueno, son autor, parece que é unha soberbia pola miña parte, unha presunción, pero son de todas. Toda a exposición, ou sea, todas as fotografías, monta de fotografías xa naseu, para ben ou para mal. A miña afección veu tamén pola tese, porque cando acabei a tese sufres, falaba fai pouco unha amiga que estamos hoy tamén con un proxecto que fixo a tese, a medicina, sufriu, hai un fenómeno emocional, non sei se é emocional, bueno, un estado, que cando un ten unha empresa cognitiva ou intelectual moi forte, como pode ser unha tese doutoral, cando acabas, tes como, chaman os americanos un baby flow, que é unha, como se pariras, pero te quedas sin fillo. Entón, un amigo mandoume unha de premio de regalo, de agasallo por acabar a tese, que foi un traballo impro, mandoume unha cámara de fotos. Entón, díxome, mandoume cunha carta, mandoume por correo postal, entón unha carta e díxome que tiña, os regalaban a cámara si sacaba fotografías.
se non sacaba fotografías tiña que devolvela. Entón, dixeron, non tiña nin idea de fotografía, non tiña nin idea, fixe un cursiño, despois outro, tal, entón fascinou o meu tema de fotografía e hasta aquí llegamos. Quero dicir que aí empezou a historia. Todo debido á tese, non es canto rendimento de a tese. Moi interesante. E cales son os próximos proxectos de Olegario San Pedro? Bueno, pois eu, a ver, eu sou así moi galego para iso, hasta... Sí, a verdad que sí. Gustaba a actividade. A ver, teño varias cousas aí en mente. Unha, queríame encerrar outra vez nunha biblioteca, a mí as bibliotecas sempre gustaron moito, disfruto moito nelas. Na de Ribeira tamén, pero vou moito a de Pobra, o biblioteca de Pobra é moi amigo mío, de Ribeira é moi amigo meu, a de Ribeira tamén, pero de Pobra José Carlos quero moito. E teño ganas de echarme nunha biblioteca a facer aí, teño pendiente facer un traballo de arqueología literaria, pero científica, do punto de vista psicolóxico. Cunha amiga aí médico, bueno, estábamos aí cun proxecto que xa vou propuso fai 2 anos, e a través da literatura, bueno, traballar en unhas patoloxías, bueno, unha cousa bonita. E ese é o proxecto que teño ahora mesmo en mente, e logo por aí detrás, algo de fotografía tamén. Seguirei a escribir tamén, que é unha cousa que me relaxe. Pronto veremos unha exposición só de Olegario San Pedro, aparte desa de Libertas que se vai ver aquí. Cando fotografías, bueno, non sei os demais, pero cando fotografías non pensa, ainda que te gusta exhibilas ou enseñalas ou poñelas en Facebook ou enseñalas a un amigo, eu normalmente non planifico, de verdade, non planifico como vou a facer unha exposición desto, non, donde, como dicía Susana Tamar, o corazón te lleve, non? Entón, bueno, pois a onde me leve, canto menos eu en fotografía, disfruto moito do carpe diem, sabes, de disfrutar o momento, a foto, pero bueno, xa se verá. Pois moitísimas gracias A vos. Olegario San Pedro por estar con nós, por estar en Salseiros, e desexamos os maiores éxitos. Moitísimas gracias. Señoras e señores, isto foi todo. A semana que ven voltamos aquí no programa cultural do Barbanza, en Salseiros. Moi boas.